Buenos huerteros, benvidos a un vídeo novo no que estaba ali na despesa esta cebola. Por algún motivo xerminou, como podedes comprobar, entón dixen a xerminar un pouco máis. No vídeo de hoxe, solo con unha navalla, vamos ver como podemos sacar pois unhas 5 cebolas como esta. Así que dentro vídeo. Bueno, pois o primeiro que vamos facer é eliminar a piel, vale? Eliminamos a piel que tiraremos no composteiro ou lle daremos as galiñas. Se non temos ninguna das dúas, pois bueno, tirámoslo ao orgánico e non pasa nada. E vamos a proseguir, vale? Con a navalla cun filo cortante. Como vedes, a cebola quedou pelada xa. Pois vamos a con moito cuidado separar cada un dos fillos, vale? Eu non son unha persona moi cuidadosa, así que vou ir con moito cuidado. E o primeiro que vamos facer é cortar a cebola ata que veámolas, ata que vexamos as raíces, vale? Así, cortando así por todos os lados, hasta que quede así como un cuadrado das raíces, vale? Isto sería máis mellor facelo cun un cuchillo, porque a navalla, como vedes, toca e non é fácil de cortar, pero bueno, vedes, vámoslo cortando así. De momento ainda non vemos as raíces, pero non podemos cortar as raíces, senón que só temos que velas. Moitos me diredes que a raíz é esta, correcto, a raíz é esta, pero como vedes hai varios fillos, entón cada un deles ten que ter unha raíz, se os queremos separar, se non tamén os podemos plantar así enteiros, pero non é tan recomendable, porque só se vai dar un, entón, pois así podemos facer que se den máis, e vai ser o mellor. Aproveitámonos ben, senón só vamos a sacar un. Vale, entón aí, con moito cuidadiño, vamos deixando isto ben, vale, vedes? Vamos facendo así, a ver se aprecia ben, perdón, aí, e vamos cortando. Vedes? As raíces se atravesan por aquí polo centro, vale? Desde aquí hasta aquí, que se vea por aquí a raíz, pilillos, vale, ten que ir todo por aquí. Entonces, por eso é importante que deixemos todo a vista as raíces, para que depois, ao momento de separalos, joder, se non se desfai a navalla, mira, se non desfai a navalla que xa ten bastante uso. E bueno, a idea de hoxe era cortar a erva, cortar os bordes, pero non sei se se escoita, está chovendo moitísimo, entonces non presta. Mellor traballamos dentro e non nos mollamos. Vedes como vai quedando xa? Vedes? Están os fillos, vale. Vale. Así ten que ir quedando. Esta é a miña maneira, me gustaría que se conocedes outras maneiras, mas puxerades en comentarios. Pero bueno, esta é como eu sei, como aparecen en moitos libros, bueno. Entonces, ahora, con moito cuidado, vamos a separar así, vedes? Temos a primeira planta, vedes? Se apartando por aí.
Entonces, se por alguna cousa lle cortamos as raíces, non vos preocupedes, vai germinar igual, vale? O sea, non... Normalmente que ten raíz só é unha, visible, vale? Ves? Esta, por exemplo, parece que non ten raíz, pero sí que ten, non vos preocupedes. A cebola está tamén facendo chorar. En cambio esta, vese, porque é a raíz que tiña ela, vale? Que esta. Pero bueno, que estas que non a teñen, vale? Porque non se van repartir as raíces, lógicamente. Por aquí vanlle salir as súas propias raíces. Así que vamos ao invernadero, que é onde as vou plantar eu. O ideal sería plantarlas fora, lógicamente. Pero bueno, sendo tan pouquiñas, vamos plantar no invernadero. Bien, aí está. Bueno, unha vez no invernadero, vamos a necesitar unha pala e as plantitas. Bueno, vos aproveito e vos enseño o invernadero. Teño 15 tomateiras, vale? Corteros, debido a un problema que tuve en que a grabación, perdín a segunda parte, o sea, o que viña despois do que vistedes agora, que era como plantaba as plantas. Pero bueno, mo lo enseño que non ten ninguna ciencia, vale? En facer un burato. O ideal sería enterralas moito, porque así vai ter máis sitio. Inda que despois faremos outras dúas partes destes vídeos, se vexo que vos gusta, que sería a segunda parte aporcado, vale? Que o aporcado é arrimar terra ao tallo da planta, vale? Entón arrimaríamos terra para que se dé mellor a cebola. E unha terceira parte, que sería cosecha e conservación do produto. Así que nada, vos animo a que o fagades, debido a que é moi fácil. Se tedes suerte que vos germina unha cebola, non perdades a oportunidade, porque de verdad que hasta nunha manceta, se o facedes nun piso, se germina. Se non vos germina, vos parece ben, faremos outro vídeo de como germinar o que sería o fruto da cebola. Así que nada, anímovos e nada, chao, huerteros.